A plataforma en defensa da sanidade pública do Barbanza leva recollidas 3.000 sinaturas para solicitar un psicólogo permanente no Hospital Comarcal. Esta mañá realizaron campaña á porta deste centro sanitario. A plataforma en defensa da sanidade pública do Barbanza continúa coa recollida de sinaturas para exixir ao Sergas que cumpla cos plans de saúde mental e dote este centro de un psicólogo fixo toda a semana. Esta mañá as delegadas sindicais de CIGA e SAE recollían sinaturas ás portas do Hospital da Barbanza. Pedindo que o psicólogo de adultos do hospital este ao 100%, porque nestes momentos está compartido con la LIN, un día sí, un día non, e ademais é destas plazas que les dicen non orzamentadas, entonces levamos 9 anos cambiando de persoa cada 6 meses. ¿No? Sin toda atención médica importante, a continuidade na asistencia, podemos entender que en psicología cada 6 meses enfrentarse a unha nova persoa, a un novo psicólogo ou psicóloga, é complicado. Eso fai que realmente a atención non poda ser da calidade adecuada. Hoxe estamos aquí como delegadas de sindicales no hospital, SAE e CIGA, decidindo un pouco apoiar a plataforma, requerendo sinaturas no hospital, ¿no? Nos propios pacientes que entran. A verdad que é unha campaña que sí que vemos moita receptividade por parte da xente, porque importante o de que sea o 100%, pero cando plantexas que cada 6 meses cambia de persoa, a xente que non ten dúdas, queda sorprendida. Si é usuario, pois é un reafirmase na queixa do inadecuado que é, e se non é usuario de esa consulta, pois queda sorprendida de que estemos en esa situación. Segundo afirman dende a plataforma, este centro hospitalario non conta cun psicólogo permanente porque a plaza non foi orzamentada pola Xunta. Isto provoca longas listas de agarda e tamén que moitos pacientes sexan derivados ao psiquiatra cando non o precisan. Que a lista de espera de psicólogo é moito máis amplia que a de psiquiatría, porque en psiquiatría hai 2 persoas. A 100%, entonces moitas veces os médicos de cabeceira que fan, si me tardan 5 ou 6 meses en darme unha lista para o psicólogo e me tardan un mes ou 2 para o psiquiatra, dou vez para o psiquiatra. E a mellor esa persona realmente non necesite o psiquiatra, o que necesite ir ao psicólogo. Que facemos? Enchemos a consulta de psiquiatría de cousas que non é necesario que vayan. Entonces tamén é un pouco un vicio do propio sistema, porque a xente vai ali mentras non vou ao outro lado como para facer parches, non fai as cousas ben e non teñas ese tipo de parches. A plataforma en defensa da sanidade pública da Barbanza leva recollidas 3.000 sinaturas para solicitar ao Sergas que dote o hospital de un psicólogo permanente. Dado que na actualidade só se ofrece este servizo días alternos e cada 6 meses se cambia de facultativo. Bueno, debemos andar cerca das 3.000. A nosa idea é chegar ás 5.000 para en ese momento entregalas. Pero si debemos andar, porque eu estuve ainda recontando as que eu teño na casa onte e xa tiñamos 2.000, que esas non as teño eu, e debemos estar rondando as 3.000. É unha cousa que a xente enseguida te di que sí, eh? Por os medios xa saben, moitas veces como xa saliu en televisión, xa dicen, ah, sí, xa o vin, ou xa aquí nos nota, ah, xa asinei na farmacia de tal, xa asinei en tal, moita xente xa te dice que xa asinou, pero sí que é unha cousa que a xente enseguida asina. Cabe lembrar que o próximo 2 de febreiro se van realizar as xornadas de información no Auditorio de Rianxo para amosar a cidadanía como coas mobilizacións e protestas se pode rematar coa privatización na sanidade pública. Para elo, contarase con 4 ponentes que explicarán as súas propias experiencias en hospitais de España e Francia.